Vigo é o núcleo das homenaxes á Policía Nacional, que celebra o día do seu patrón. As unidades formaron en pleno centro da cidade. Houbo unha lembranza emotiva pros que faleceron en acto de servizo tamén. E premiouse a entrega de axentes destacados con mencións especiais pros cans policía. O rei xa está en Galicia para inaugurar o foro de debate da Toxa. Chegou hai uns minutos para abrir esta cita de debate internacional que abordará o plan de paz para Gaza que acordaron Trump e Netanyahu. Hamás aínda non o desbotou. Polo de agora pide máis tempo para analizalo. As atraccións do San Froilán xa están en pleno rendemento en Lugo e hai unha que está impactando os que se atreven a subir, é o Éxtasi, a atracción móvil máis extrema de España. Alcanza os 40 metros de altura e unha velocidade de 130 km por hora. Boas tardes. O xuiz Peinado envía a xuizo a Begoña Gómez pola causa que investiga catro delitos: tráfico de influencias, corrupción nos negocios, apropiación indebida e intrusismo laboral. Faino tras decidir sentala no banco dos acusados por malversación de diñeiro público. O magistrado propón que todo o caso contra a muller do presidente sexa xulgado por xurado popular. María Cheda. Si, a última decisión do xuiz Peinado levará a Begoña Gómez ante un xurado popular pola súa causa principal, que a investiga por ata catro delitos, entre eles tráfico de influencias e corrupción nos negocios. Repite así a mesma decisión que tomou con esa peza separada por malversación e logo de que a súa defensa pedira hai prácticamente 24 horas que se arquivara esta causa. Novamente citados aquí nos xulgados de Plaza de Castilla este vindeiro luns ás 5:30 a muller do presidente, a súa asesora en Moncloa e tamén o empresario Juan Carlos Barrabés, que estaría relacionado directamente coa adxudicación de negocios, presuntamente pola súa amizade coa muller do presidente. Aí non se sabe se van a acudir, pero o que sí, noticia de última hora, o xuiz Peinado levará a Begoña Gómez por todas as súas causas ante un xurado popular. Estamos tamén pendentes da deportación dos integrantes da flotilla que se dirixía a Gaza e que foi interceptada por Israel. Os activistas foron trasladados a un porto hebreo. O exército hebreo dá por rematada a operación coas embarcacións e os activistas da flotilla trasladados ao porto de Asdod. O ministro de Exteriores chamou a consultas á encargada de negocios de Israel no noso país para exixirlle que se respeten os dereitos dos detidos, 65 deles españois. Desde España vamos a garantizar esa protección diplomática y, sin duda alguna, la protección de los derechos que puedan ser menoscabados por la acción del gobierno israelí. Sánchez defende a actuación do goberno. He estado con ellos desde el primer minuto. Pero os socios da coalición parécelles pouco. Ni el gobierno español ni ningún gobierno ha hecho lo suficiente para impedir este desenlace, por supuesto. Tamén Podemos pide máis. Ya está tardando el gobierno de España en dirigirse a la Corte Penal Internacional. Mentres, o PP afea a división dentro da coalición. Yo creo que es indignante que el propio gobierno esté enfrentado a una cuestión como esta. O goberno italiano asegura que Israel deportará a todos os activistas a dúas cidades europeas, Madrid e Londres. Este plan de paz para Gaza é un dos temas de debate do Foro Internacional de Debate na Toxa, que está a piques de comezar. O rei Filipe VI xa está en Galicia para inaugurar unha cita que congrega representantes da alta política, do IBEX 35 e do mundo académico. E o prato forte desta tarde na nova edición do Foro Vínculo Atlántico é o coloquio entre os expresidentes Mariano Rajoy e o mexicano Ernesto Zedillo. Antes, escoitaremos o rei, que abrirá por sétima vez este foro. Gloria. Sí, efectivamente, Antía, como ben di, será o rei Filipe VI, acompañado polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, o que se encargue de abrir este encontro que este ano se celebra aquí na Toxa baixo o lema "Explorando un novo orde mundial". Esta tarde tamén poderemos escoitar as impresións do premio Princesa de Asturias Michael Ignatieff e ex vicepresidenta do goberno Soraya Sáez de Santa María. Pero, como ben dicides, o prato forte vai ser ese debate, ese diálogo entre dous Dous expresidentes do goberno, Mariano Rajoy e o mexicano Alberto Zedillo. Co plan de paz para Gaza de fondo, falarán dos grandes desafíos globais, dende a gobernanza internacional ata a economía digital, pasando, como non, pola seguridade e a cooperación atlántica. A celebración dun evento deste nivel supón un desafío organizativo. Na Toxa traballaron contra reloxo para ter todo listo un ano máis. Susana. Nestas horas previas ao inicio oficial do foro, vívese unha actividade frenética para que todo estea preparado á chegada dos ponentes. Unha actividade que vai máis alá do centro de convencións onde se celebra o foro, porque moitos asistentes pernoctarán aquí e toca tamén coordinar todo o dispositivo de seguridade. Os tres hoteis da illa están prácticamente completos estes días. Malia que máis dun cento de persoas levan xornadas traballando, hoxe toca ultimar eses detalles. Dende flores a mesas ou habitacións, como fan, por exemplo, neste gran hotel da Toxa, que conta cos seus 170 cuartos ocupados. Esta sétima edición do Foro Vínculo Atlántico na Illa da Toxa poderá seguirse en directo a través da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. A G2 e a Galega.gal ofrecerán todos os relatorios dende hoxe e ata o sábado. Ademais, o telexornal Serán deste xoves emitirase en directo dende a Illa da Toxa. A Televisión de Galicia e a Radio Galega realizarán un amplo seguimento do evento con conexións en directo e entrevistas nos distintos espazos informativos. En Copenhague, os líderes da Unión Europea e doutra vintena de países buscan reforzar a defensa ante a ameaza rusa. O presidente francés Macron e o primeiro ministro británico Starmer apostan por presionar máis a Putin, mentres que Zelensky pide que poñan os compromisos con Ucraína por escrito. María. Sí, o presidente ucraíno non quere que esos compromisos queden en papel mollado e así de claro o deixou esta mañá durante a súa intervención no cumio da Comunidade Política Europea, onde pediu que os países deixen por escrito esas garantías de seguridade que están dispostos a ofrecer a Ucraína. Nunha nova xornada en Copenhague onde seguen debatendo sobre seguridade e defensa común. Neste eido, a propia primeira ministra danesa, a anfitrioa do encontro, asegurou que Europa está agora mesmo vivindo unha guerra híbrida e que é preciso de que o continente sexa capaz de defenderse por sí mesmo contra ciberataques, sabotaxes e drones rusos. Precisamente a creación dese proxecto de muro antidrones é unha desas medidas que está contando co respaldo dos líderes europeos. Accidente mortal esta mañá aquí no corredor de Brión. Un home de 64 anos falecía nun accidente múltiple que obligou a cortar esta vía durante horas. Unha vía na que, por certo, nos vindeiros meses comezarán as obras para o seu desdobramento en autovía. Nuns minutos, todos os detalles. Dende o pasado día 18, todas aquelas persoas que necesitan viaxar en tren dende aquí, dende Monforte a Ourense, Lugo ou Ponferrada, teñen que facelo en autobús. Nos minutos saberemos cal é a previsión para a reapertura deste tramo da vía do tren. Goberno e comunidades autónomas buscan fórmulas para facilitar o acceso á vivenda. O plan estatal é o punto de partida que propón a ministra na conferencia sectorial, pero as medidas que recolle non convencen os gobernos autonómicos, que deben asumir boa parte do financiamento. Sobre a mesa da conferencia sectorial, un plan que busca construir máis vivenda pública, triplicando o investimento ata os 7.000 millóns de euros e cun maior financiamento por parte das comunidades autónomas. Avanza en torno a la cofinanciación, que partía de un horizonte 25, 30%, 70% el Estado, a una cofinanciación pues también más acorde al final con el reparto competencial. Parece que no estoy pidiendo la luna. As comunidades comparten este obxectivo, pero critican as formas do goberno para sacar adiante o plan. Din que quere impoñer unhas medidas que xa se demostraron ineficaces en dialogar, invadindo as competencias dos gobernos autonómicos. Parece que el Ministerio hace a las comunidades autónomas unos meros, y a las ciudades autónomas de Ceuta y Melilla, unos meros interesados, directos o indirectos, que participan dentro de la fase de información pública. No es así. Nosotros tenemos que ser protagonistas principales y partícipes de la configuración de ese plan. Dende Galicia reclámanse máis incentivos ao sector para construir vivenda protexida en réxime de venda ou alugueiro, a posta a disposición de solo pros promotores e máis flexibilidade na aplicación do plan estatal. Galicia, por exemplo, ten que quintuplicar as súas aportacións, xa dixemos. Entendemos que, por suposto, estamos dispostos a asumir ese 40%, pero que non pode ser que nos impoñan uns programas que non servirán para dar solución aos problemas de acceso á vivenda. O Goberno galego presentou alegacións ao plan estatal e propón a creación dun grupo de traballo que poida consensuar un marco común que sirva para garantir o acceso á vivenda. Para paliar a falta de pisos, están en construcción en Galicia case 3.000 vivendas que reciben axudas da Xunta. Un exemplo, en Someso, na Coruña, vanse levantar preto de 400 protexidas. En Vigo, no polígono de Navia, adxudicouse o proxecto para medio cento de pisos. Nesta cidade están en obras un milleiro de vivendas de promoción pública. En Lugo están previstos máis de 60 pisos en Paradai e en Ferrol, outros tantos no polígono do Bertón. A noticia económica do día está nos datos do paro do mes de setembro. Baixou en case 5.000 persoas no conxunto de España. É un descenso de tan só 2 décimas, pero reverte a tendencia negativa habitual deste mes. O número de parados queda en 2,4 millóns e tamén se creou emprego con 31.500 cotizantes, máis sobre todo en educación polo inicio do curso. Que en este septiembre hayamos reducido el paro registrado en casi 5.000 personas nos hace que el paro total siga en los 2,4 millones de personas. Es la mejor cifra desde 2007, desde hace 18 años. Se temos en conta a taxa interanual de desemprego, este mes de setembro caeu o paro en España case o 6% con respecto ao mesmo mes do ano pasado. Son 153.620 desempregados menos. En Galicia, o mes pasado, subiu o paro en case 3.400 persoas, un 3%. O número de desempregados queda algo por riba dos 113.000. E tamén caeron as afiliacións en algo máis de 7.000. Se comparamos este setembro con respecto ao mesmo mes do ano pasado, o descenso do paro en Galicia é do 6,5%. Son 7.900 persoas menos nas listas de emprego. Setembro é un mes no que finalizan moitos contratos ligados á temporada de verán e, polo tanto, é normal que se produzca unha suba do paro. Na comparativa interanual seguimos con boas cifras en Galicia en canto a descenso do paro, porque estamos con un descenso interanual superior ao 6,5%. Un dato económico máis, Galicia é a comunidade que máis medrou en riqueza por habitante no que levamos de século. Segundo os datos do INE, pasamos de estar a cola de España no 2000 ao posto noveno agora por diante de autonomías veciñas como Asturias e Cantabria. Hai 25 anos o PIB de Galicia era do 77% do nacional. Agora superamos o 92%. Lo mismo en las 10 de la noche que en las 10:30 y llaman súper impertinentes. Siguen llegando todos los días, de todas las horas. Sí, claro que dan a lata, muchísimo. É seguro que se identifican con estes usuarios. As medidas do Ministerio de Consumo contra o spam telefónico levan case 4 meses en vigor, pero prácticamente todos seguimos recibindo esas chamadas non desexadas e 4 de cada 10 din que o acoso mesmo foi a máis. Contámolo nuns minutos. Un galego lidera por primeira vez a Asociación Europea de Ferroviarios. Carlos Avellán sitúa entre as prioridades mellorar as infraestructuras da alta velocidade galega. Di que é urxente, ademais, estender as conexións ferroviarias da nosa comunidade cara a Portugal e o resto de Europa a través de Francia. Primeiro, que haxa trens directos inmediatamente dende Coruña hasta o Porto. Segundo, que haxa unhas comunicacións directas con Francia, como había antes do COVID. Terceiro, esa variante que vai comentar Zamora con Valladolid vai nos permitir conectar Galicia con todo o País Vasco, con Aragón, Cataluña e Francia. E rematar de unha vez esos treitos de vía única que son cuellos de botellas. Levan case 3 semanas sen pasar os trens entre Monforte e Ourense. A circulación cortouse o pasado 18 de setembro polo incendio de Pantón que xa está extinguido. Segundo as últimas informacións, podería recuperarse pronto, Demetrio. Sí, esa foi unha das consecuencias dese incendio que se iniciaba o pasado día 18, inutilizou 12 quilómetros da vía do tren e dende ese día todas aquelas persoas que necesitaban ou necesitan desplazarse entre Monforte e as vilas de Ourense, Lugo ou Ponferrada teñen que facelo en autobús. Ben, Adif xa comunicaba na xornada de onte que eses arranxos xa se estaban levando a cabo para poñer activa outra vez ese tramo da vía férrea, que só faltaban limpar de vegetación e de árbores as plataformas das estacións das zonas máis afectadas. Falamos de Sober e de Pantón. Ben, esta mesma mañá nos decían que a previsión é que ao longo das próximas horas, incluso desta próxima tarde, xa podía quedar reaberta todo ese tramo da vía e poder trasladarse en tren entre Monforte e esas vilas mencionadas, tanto Ourense, Ponferrada e Lugo. Te da como vértigo cuando está arriba y miras hacia abajo, pero después cuando va hacia abajo es súper guay. No sabes ni en dónde estás, das muchas vueltas, impresionante, la verdad. Os baixanos que se atreven a dar unha volta no Éxtasi, a que presume de ser a atracción de feira máis extrema de España, está a causar furor no San Froilán en Lugo. Sobe a 40 metros de altura e alcanza os 130 km por hora. E todo isto dando voltas de 360 graus. De seguido subimos nela. Dúas persoas morreron esta mañá nun atentado preto dunha sinagoga da cidade inglesa de Manchester. Segundo a policía británica, un vehículo atropelou varios transeúntes e logo o conductor acoitelou tamén outra persoa preto do templo. O atacante foi abatido pola policía. A máis dos dous falecidos, hai alo menos outras tres persoas graves. O primeiro ministro do Reino Unido decidiu adiantar a súa volta dende Copenhague, onde, como lles contábamos antes, participa nunha reunión de líderes europeos. En Gran Canaria, Salvamento Marítimo rescatou vivo o mozo de 28 anos desaparecido no mar a bordo da súa moto de auga despois de día e medio á valga. Un avión avistou o mozo a 16 millas náuticas da costa sur da illa e recolleuno un buque de salvamento para leválo a porto. No Peirao agardaba unha ambulancia para trasladalo ao hospital, onde pasou un recoñecemento médico. Mi hijo estaba agarrado a la moto y gracias a la moto mi hijo no se ahogó. Físicamente está bien, hombre, estropeado porque estuvo nadando y batallando todas las primeras 2 noches, imagínate. Pero está estupendo, estupendo, estupendo. Traballadoras sociais do Concello de Lugo denunciaron a concelleira responsable da área por acoso laboral. As denunciantes aseguran que sofren un control político e técnico do seu traballo nos centros municipais. A conselleira, a socialista Olga Racamonde, recoñece cambios nos servizos e fala de incumprimentos graves das funcións das traballadoras, como a manipulación das citas das axendas. A denuncia é interna e xa está en mans do Comité de Avaliación de Acoso Laboral do Concello. En Cangas xa é o segundo coche que cae ao baleiro nun mes, na que xa chaman a curva trampa. Levan anos pedindo unha solución, pero de momento non lles queda outra que reducir a velocidade e manobrar o milímetro. Volveu pasar. A condutora da furgoneta, malia coñecer o trazado, quedou con medio coche colgado. Non é a primeira e temen que tampouco sexa a última. Ademais de ser estreito, que está sin muralla, sin nada. Podes caer se andas despistado, eso foi o que lle aconteceu ao coches. Unha curva irregular. E tes que ir moi, moi pegadiño ao muro, pero como te cerres un pouco, podes caer o coche. É o segundo coche que cae no mesmo punto nun mes e aínda menos mal, porque a Rúa das Segadas en Cangas leva máis tráfico do que poida aparentar e tamén máis do que pode soportar. Aí vive moita xente, para salir aquí á carretera principal hai que pasar por aí. Non queda de outra. Todas as viviendas por aí arriba, pois todos teñen coche. Vivendas, o aparcadoiro dun supermercado e vía de servizo dende unha das arterias principais da vila, a Avenida de Vigo, unha calzada de pouco máis de 2 metros na que teñen que convivir coches en dobre sentido con peóns. Como fan? Pois fácil non é. A marcha atrás é para deixar pasar ao outro, o que máis teña preferencia, claro. Prefiero non usar este de aquí, teño usado, pero non uso. Aparco mellor aquí como voy ao supermercado, aparco aquí, pero que este camiño é de doble dirección. Levan anos pedindo medidas antes de que pase algo máis grave. Eso que ampliar o terreno máis, e poñer a dirección única, e poñer un bordillo. Curiosamente, poñenlle voz ao problema os que están de paso, porque os que viven ao pé da curva padéceno, pero confesan que xa lle teñen collida a medida. Un home de 64 anos morreu nun accidente esta mañá no corredor Brión Noia. Bateron dous camións e unha furgoneta. Nuria. Sí, o sinistro tivo lugar pouco antes das 9 da mañá por causas aínda descoñecidas. O condutor, que viaxaba en dirección a Santiago, perdeu o control do vehículo e foi bater contra outros dous vehículos que viaxaban en sentido contrario. Foi nun punto en que, ademais, hai raya doble liña continua, como dicimos, este conductor faleceu, unha persoa de 64 anos, veciño de Teo. Tamén hai dúas persoas graves, unha delas tivo que ser trasladada nun helicóptero medicalizado ao Hospital de Santiago. A vía tivo que ser despexada, estivo cortada durante horas, así que o tráfico foi desviado pola AC 543, a estrada comarcal que une os concellos de Brión e Rois entre os puntos de Urdilde e Os Ánxeles. Eran as nove menos dez da mañá cando un particular alertaba ao 112 da colisión de tres vehículos á altura da parroquia dos Ánxeles, en Brión. De momento sabemos que un circulaba dirección Santiago, os outros facían dirección Noia, pero as causas están investigando e non podo darlle esos datos neste momento. O camión que ía cara a Santiago bateu frontalmente cos outros dous vehículos, un camión e unha furgoneta que circulaban polo carril contrario. O chofer do vehículo que supostamente causou o sinistro, un veciño de Teo de 64 anos, morreu no lugar do accidente. Comezaron cas maniobras de rescate con desfibrilador semiautomático e estiveron uns 15 minutos intentando reanimar hasta a chegada da médica, que xa certificou a morte. O ocupante da furgoneta quedou ferido grave e foi trasladado en helicóptero medicalizado ao Hospital de Santiago. Os bombeiros de Brión tiveron que axudalo a sair do vehículo. Non estaba atrapado, pero sí é certo que a porta non abría e tiña un traumatismo torácico importante e, bueno, decidimos inmobilizalo dentro do vehículo. Outro ferido na colisión viaxaba no segundo camión. O seu copiloto saíu ileso, pero el tivo que ser trasladado en ambulancia. O accidente obrigou a cortar o tráfico durante varias horas neste tramo do corredor que conecta Santiago e Noia. Nada, pois estamos finalizando a toma de datos para a investigación do accidente, posteriormente realizará a retirada dos vehículos cas asistencias, limpeza da vía e apertura. O sinistro provocou retencións nesta vía de entrada a Santiago e causou grande impacto entre os que circulaban pola Estrada Vella, que mesmo saíron dos seus vehículos para ver o que sucedera. O punto no que tivo lugar este accidente inclúese no treito en que poucos meses van comezar as obras de desdobramento deste corredor Brión-Noia en autovía. As obras comezarán presumiblemente a principios de 2026, terán un prazo de execución de 18 meses e a Xunta vai destinar a estas obras máis de 11 millóns de euros. En concreto son 5 kilómetros os que van dende este punto dos Ánxeles no Concello de Brión ata o enlace de Urdilde, xa no Concello de Rois. Por este corredor que une as comarcas de Compostela e Noia circulan a diario máis de 10.000 vehículos e dende que entrou en funcionamento leva registrado xa varios accidentes, algúns deles moi graves, de carácter mortal. Unha intensa fumareda alertaba na tardiña de onte os veciños desta urbanización da Zapateira na Coruña. Rapidamente fixéronse con extintores da comunidade e, como puideron, intentaron sufocar o lume. Orixinouse na terceira planta da vivenda, onde só hai un cuarto. Ninguén estaba dentro, por iso aínda descoñecen o que puido pasar e por que se orixinou o lume. Nese momento atopábanse na casa dous mozos maiores de idade e súa nai. Nun primeiro momento foron eles os que se enfrontaron ás lapas, pero coa chegada dos equipos de emerxencias, un amplo dispositivo formado por bombeiros, policía e ambulancia, conseguiron sufocar o lume axiña. Os dous mozos foron trasladados ao hospital por inhalación de fume, mentres que a nai non precisou asistencia médica. Todos están ben. Hoxe, aínda co susto no corpo e con evidentes signos de incendio na fachada do inmoble, contábanos fora de cámara que o cuarto onde se orixinou o lume e pasou á terraza está completamente destruído e que non se explican que foi o que puido acontecer. Hey buddy, come on. E atendan a esta historia tan curiosa. A policía entra nunha casa onde había un incendio. Asegúranse de que non hai persoas dentro e buscan o can da familia. Cando o atopan, parece que quere fuxir, pero non é así. Está buscando a súa correa porque sabe que non pode sair á rúa sen ela. Mascotas, como ese can, son un membro máis da familia en cada vez máis fogares. E xa é moi habitual que haxa máis dun animal de compañía na casa. As cifras avalan esta tendencia. En Galicia danse de alta 177 cada día. Rubén e a súa parella podería dicirse que son familia numerosa. Os seus fillos adoptivos son 10 gatos, que son moito máis que as súas mascotas. Por exemplo, para min é vivir rodeado de vida e de amor. Para outras persoas, pois, o feito de ter un can ou un gato pois implica unha responsabilidade que o é, pero é tamén como un compromiso. Un compromiso que require tamén de moitos cuidados, alimentación, veterinario, microchips, un desembolso económico que agora mesmo poden afrontar. Ter un gato sempre vai a ser máis barato que ter un fillo humano, non? Entón eu entendo que ese é unha das cousas que motiva a xente a ter un gato ou un can. O rexistro de animais de compaña bateu récords de inscripcións este ano. Esta tendencia á alza tamén a están a notar nas tendas de mascotas. Sobre todo la gente joven. La gente joven con los animales es una pasada. Mejor alimentación, mejores chuches, mejores cuidados. La medicina veterinaria también aumentó mucho. Todos los estudios veterinarios aumentaron muchísimo. O sea que se trata realmente prácticamente como un humano. No que levamos de ano rexistráronse en Galicia algo máis de 47.000 animais de compañía, datos que contrastan co número de bebés nados neste primeiro semestre do ano, algo máis de 6.500. Esta tendencia confirma que o censo de animais de compaña xa supera con creces as cifras de natalidade na nosa comunidade. Os cans guías son fundamentais para garantir a autonomía e a seguridade de moitas persoas con discapacidade visual. Hoxe en Ferrol, os responsables da ONCE amosaron ante 600 escolares o traballo que fan os instrutores de cans. Ensínanlles a sortear obstáculos ou a comportarse en espazos como o transporte público ou os centros de traballo. A conselleira de Política Social, Fabiola García, experimentou en primeira persoa a experiencia de ser conducida por un can guía. Pero luego el perro guía es que es un auxiliar de movilidad muy seguro, muy rápido, muy eficaz porque te lleva a todas partes, te busca los atajos, es una gozada. A Policía Nacional celebrou o día do seu patrón cun acto central en Vigo que puxo fin a toda unha semana de conmemoracións. Houbo unha homenaxe emotiva aos caídos en actos de servizo e condecoracións pros axentes cun labor destacado. No vemos nada porque no nos dejan pasar. Estamos aquí todos luchando para entrar, pero nada, no. Está todo acordonado y no se puede ver bien. Centos de persoas achegáronse ata a Rúa García Barbón para presenciar os actos centrais do Día da Policía Nacional, que este ano se celebrou na cidade olívica durante toda unha semana. Isto é un orgullo pos galegos e máis pa Vigo. Estou moi emocionada por todo. Os actos de celebración do Día do Patrón culminaron esta mañá coa presenza do ministro de Interior, que en nada máis chegar pasou revista á formación composta por 298 axentes de 18 unidades operativas. Foi un día para celebrar os 201 anos de historia do Corpo Nacional de Policía e para facer balance do traballo realizado e fan de España un dos países máis seguros do mundo. Diso encárganse os 74.000 homes e mulleres que contribúen a reforzar a seguridade cidadá. Si no fuera por ellos, estaríamos todos desprotegidos. Estou encantada co traballo da policía, admíroos, respétoos, e penso que fan un servicio extraordinario. Un dos momentos principais da celebración foi a imposición das condecoracións aos policías e civís que contribuíron coa súa valentía e coa súa vocación de servizo público á protección da cidadanía. Deronlle unha medalliña, ai, que bonita. É o máis grande do que levo no mundo, a miña filliña. Tamén houbo medallas para algúns dos membros da unidade canina. O acto máis emotivo foi a homenaxe aos caídos en acto de servizo. A xornada rematou cun desfile en que se puideron contemplar os uniformes que o corpo utilizou dende o mesmo día en que entrou en funcionamento. A Policía Nacional recibiu as felicitacións do presidente do Goberno e do líder da oposición. Pedro Sánchez dixo que son o orgullo do país e exemplo dunha sociedade democrática e comprometida coa defensa dos dereitos e liberdades. E deulles as grazas aos 76.000 policías pola entrega e profesionalidade. Alberto Núñez Feijóo agradeceulles o seu labor por protexer as liberdades e pola coraxe, vocación e compromiso diario con España. Engadiu que teñen o seu respecto e apoio. Pois así, que teña moita carne, pouco feita. No me gusta ni muy pasada ni tampoco así muy ensangrentada. Es pasadiña, pero bueno, se ve un pouco feita, tampouco pasa nada, están moi boas igual. Como ven, a hora de comer hamburguesas ou carne en xeral, os gustos son moi variados, pero ollo, porque non cociñalas ben pode ter os seus perigos. As infeccións causadas por auga ou alimentos contaminados están a rexistrar as cifras máis altas en Europa dende 2007. Non as vemos, pero hai alimentos como a carne que poden estar contaminados con bacterias prexudiciais para a nosa saúde. Unha das doenzas que provocan é a síndrome hemolítica urémica. Toxina Shiga generalmente, que es la que produce este cuadro de diarrea y que se produce, pues, por el consumo de alimentos que no están bien cocinados o existe un cuadro ahí contagioso. Generalmente este síndrome hemolítico aparece en niños entre 3 y 5 años y el pronóstico es bueno. Aínda que é unha doenza pouco habitual, sobre todo en adultos, a súa incidencia en Europa, segundo o Centro de Control de Enfermidades, aumentou. O último informe fala de preto de 11.000 casos, un 22% máis que o ano anterior. Para evitar este e outros problemas ligados ao consumo de alimentos que poden estar contaminados, é importante la conservación haya sido correcta, que el cocinado sea adecuado, que no cuidado con las carnes crudas, las procedencias. Recomendan cociñar a carne por riba dos 70 graos. El fuego mata todo. Metemos na nevera e deixámola desconxelar aí. Antes de cociñar ou antes de preparar as verduras, sempre prepáralo ben todo, lávalo ben as mans. Senón despois veñen as bacterias e as enfermedades e todo. Medidas para saborear a comida, reducindo o risco para a nosa saúde. O próximo domingo é o día grande do San Froilán e Lugo xa está de festa coas atraccións a pleno rendemento. E hai unha en concreto que está causando sensación, Sabela. Antía, sensacións de velocidade, de vértixe, de adrenalina, de altura, de certo risco tamén. Agora está pechada, pero a atracción que está a ser máis comentada este ano no San Froilán é esta. Chámase Ecstasy. Está deseñada por un holandés. É certo que leva só 2 anos en uso, xa estivo en Galicia, pero é a primeira vez que está aquí en Lugo na San Froilán. E que é o que atrae tanto desta atracción? Pois o que ofrece, e que ofrece unha viaxe para máximo oito ocupantes a 7 euros por ficha. Ten un mástil cun habitáculo para eses oito ocupantes, ascende a unha altura de 40 metros, que é o equivalente a un edificio duns 12-13 andares, a mesma altura o que mide a Estatua da Liberdade sen a súa base. É certo que aquí este ano volve a Noria, o San Froilán, e a Noria alcala a unha altura duns 50 metros, pero a Noria va moi despacio. O que chama a atención tamén desta atracción é que acada unha velocidade de caída en picado de 130 km a hora, que é o equivalente á velocidade de cruceiro dun helicóptero ou tamén a velocidade que acada unha ave rapaz cando cae en picado. A experiencia dura uns 2 minutos e medio, pero a impresión desa viaxe que nos contan aquí é que dura bastante máis. Contan algúns que ven baixar os intrépidos que suben a esta atracción encartados e outros tamén, despois desta experiencia, encantados. Impresiona vela e triunfa en toda España como a atracción máis extrema. É a sensación do Feiral de San Froilán. Está situada na parte baixa do Parque Rosalía e combina altura, velocidade e xiros de 360 grados. Un desafío só apto pros amantes das emocións fortes. Tiene 40 metros de altura, alcanza los 130 kilómetros por hora, una fuerza 6G que te lleva, pues, al límite del cuerpo, ¿no? As imaxes a bordo impresionan porque o éxtase é unha experiencia intensa, un desafío que atrae sobre todo a un público mozo. Al principio te da como vértigo cuando está arriba y miras hacia abajo, pero después cuando va hacia abajo es súper guay. Sí. A mí me gustó. Fue muy divertida. A ella le dio mucho miedo. Fue rápida, pero me gusta, me gusta. Mucha adrenalina. Outra barraca moi visitada deste San Froilán 2025 é a Nora, que regresa tras 12 anos ausente. Cos seus 45 metros de altura ofrece vistas espectaculares. Con decenas de carruseis, a oferta é ampla e variada para subir a adrenalina. O tempo, dende logo, acompaña para gozar das atraccións. En Lugo chegarán hoxe os 27 graus. E máis calor aínda van pasar en Ourense, onde esperan alcanzar os 32. Unha máxima que xa marcaron onte en Ribadavia e que foi unha das máis elevadas de España. Paula. Pois sí, Antía, onte ocorría esa singularidade en Galicia para comezar o outubro, e que nesa listaxe que publica todos os días a AEMET, cas localidades coa temperatura máis alta de todo o territorio nacional, ademais de moitas vilas andaluzas, que é o habitual para esta época do ano, soamente superados por unha estación meteorolóxica en Sevilla e unha vila en Huelva, Ribadavia constaba como esa terceira temperatura máis alta de todo o territorio español e, polo tanto, a máis alta de toda a comunidade galega, e que aquí onte ás seis menos vinte da tarde rexistráronse 32,2 graus, soamente superados nunha décima por pola Vila del Granado en Huelva, que estaba en 32,3, e por outra estación meteorolóxica en Sevilla, que registraba 32,8. Nestes momentos apreta aquí a calor e o sol, estamos a 26 graus, pero espérase alcanzar os 30, e aquí os veciños e veciñas da capital do Ribeiro coméntanos que xa están acostumados despois dun verán moi caluroso no que Ribadavia precisamente tamén rexistrou en varias ocasións esa temperatura máis alta de toda España. Comprobamos a través das cámaras web como queda a tarde noutros puntos. En Santiago, como ven, tamén hai ambiente de verán co ceo despexado case por completo e boa temperatura. Espéranse 27 graos de máxima. Nas Rías Baixas tamén teñen por diante unha tarde case de verán, que seguro que moitos aproveitan para chegarse á praia. Vémolo nas imaxes en directo de Sanxenxo, onde esperan uns 24 graos. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. Aí, nas Rías Baixas, está empezando a campaña do ourizo de mar, un marisco que ten cada vez máis demanda e que se paga mellor. En Bueu, na primeira xornada de capturas, vendeuse a máis de 17 euros o kilo. A media mañá chegaban ao Peirao os primeiros barcos coas capturas da xornada. O tempo acompaña neste inicio da campaña que arrancou oficialmente o 1 de outubro. E desde momento, ben, o tempo é bo e, bueno, vaise collendo ben, xa cando veña mal tempo xa se verá, pero de momento ben. Non teñen de momento problema en completar axiño o cupo diario. A normativa fixa en 90 kilos o tope por barco, aínda que os patróns decidiron rebaixar en 10 kilos a cota e faenar só 3 días para garantir a conservación do recurso. Sí, bueno, por preservar un pouco o recurso, pois collemos un poquiño menos para preservar, pero bueno. Igual que reducen capturas, reducen días para así tamén subir precios, mellorar os recursos. Está en bo estado, pero sempre é ben reducir capturas para que se preserve mellor e non haxa sobrepesca. A campaña rematará na primavera do ano próximo. A anterior pechou con bons resultados, case 29 toneladas, o que se traduciu nuns ingresos de 445.000 euros para a frota ouriceira. Seguro que moitos de vostedes seguen recibindo chamadas comerciais a pesar de que as normas contra o spam telefónico levan activas dende xuño. As asociacións de consumidores denuncian que o acoso telefónico incluso aumentou e piden medidas máis contundentes. Malia que hai límites legais ás chamadas comerciais. No se nota, no, para nada, porque siguen llegando todos los días. Ha vuelto otra vez, ¿no? Ha renacido ese tipo de llamadas. Además no hay horario, lo mismo es las 10 de la noche que las 10:30 y llaman súper impertinente. Pois terían que ser nun horario e nunca dende un móvil, pero a realidade... A realidade está poñendo de manifesto que non está a funcionar. Lonxe de que se reduciran as chamadas, parece que todavía recibimos máis chamadas. Así que as compañías seguen saltando a norma e amolando os consumidores. Sí, claro que dan a lata, muchísimo. E a veces ponse moi pesados e tú estás aí con paciencia. De comunicación e das eléctricas, sobre todo esas, algunhas de bancos tamén. Sí, bastante molesto. As organizacións de consumidores piden máis protección. Está en trámite unha nova lei de atención á clientela, pero creen que quedará curta. Totalmente curta. Cando falemos de telemarketing, temos que cambiar o chip completamente e establecer unha sorte de prohibición absoluta, total e absoluta, se realmente queremos evitar os prexuizos importantes que hai. Porque xa non é só a molestia, senón a posibilidade de caer nunha fraude. De momento, cada quen tenta esquivar os riscos como entende. Cualquier número que ya no tenga agregado ya no lo contesto. No cojo. Normalmente xa lle digo a todo que no. Dar unha disculpa, cando non me collen de mal humor, que se me collen de mal humor. Se cadra están vendo este telexornal nun televisor con intelixencia artificial. Aos poucos, esta tecnoloxía vaise incorporando tamén a estes aparellos. Mellora a calidade das emisións, pero ademais pode guiar as nosas eleccións e incluso alterar detalles dos contidos en función dos nosos gustos. Para empezar, a inteligencia artificial retoca o que vemos. Moitos televisores teñen máis resolución que a imaxe que reciben e a IA completa os píxeles que faltan. Ademais, aínda sen preguntarlle, pode retocar as nosas decisións. Aprende dos nosos usos e dos nosos gustos. Se a mí me gusta, pois, ver series de acción, a miña parella lle gusta máis os documentais, pois digamos que cando entras no perfil da televisión adapta ao que é a pantalla de inicio e xa nos aparecen esas opcións que máis nos gusta, para non perder tempo, pois, estando buscando aquilo que queremos ver. Más que nada un análisis de lo que hace y proponerte contenidos, aplicaciones que te gusten, juegos o algo, porque hoy en día también se puede jugar y se pueden hacer muchas cosas con los televisores. O seguinte paso é retocar os contidos. A IA xa permite adaptar algúns detalles ás preferencias de cada espectador, agora idiomas ou textos. Por exemplo, a nivel racial, poderemos estar vendo que o presentador dos informativos que sexa un informativo a nivel mundial e que ti vexas un que sexa como da túa aldea, que se parece a un teu veciño, en cambio, noutros lados o ves cos rasgos étnicos da súa zona. Sí, en pouco tempo xa non estaría eu aquí, estaré alguén de IA que vos axudará a escoller televisións, pero si veu para quedarse, hai que adaptarse a vivir con ela, digamos. De momento son os televisores de alta gama os que incorporan IA, pero xa nos rodean outros aparellos, dende frigoríficos a lavadoras. Pensión incompleta. Lembren este título, porque vai ser unha comedia da que poderán desfrutar na televisión de Galicia. Será dentro duns meses, porque xusto agora acaba de empezar a rodaxe. Vai ser a primeira vez que abordemos unha produción nas cuatro linguas oficiais. Por tanto, conviviremos galego, catalán, euskera e o castelán. Entón, na productora, bueno, pois plantexamos unha comedia, que creo que é o momento de facer comedia, tendo en conta como está o mundo. Pensión incompleta ten ese espírito. E vai ser unha excusa perfecta para poñer en valor outra vez os nosos territorios con paisaxes maravillosas como a Ribeira Sacra, San Andrés de Teixido. E o 12 de outubro sae a venda a boneca Leonor Militar, unha peza exclusiva de coleccionista coa que unha fábrica de xoguetes quere poñer en valor a formación militar da princesa de Asturias. Custará 100 euros. Non é a primeira vez que deseñan bonecas inspiradas en Leonor de Borbón ou a Infanta Sofía. La nueva forma de